Benvidos esta noite ao cuarto milenio. Esta noite emitindo dende Galicia. Hoxe, Iker Jiménez non puido vir. Na súa representación estou eu, Roger Van Derling. Esta noite emitimos dende Galicia porque no programa queremos rendir homenaxe a noite de contar coa axuda de 4 invitados esenciais. Pero antes, vou empezar eu contando unha historia. Unha historia que pasou aquí. Unha familia morreu brutalmente asesinada, sen que a policía ou a Garda Civil encontrase o autor por falta de probas. A familia en cuestión estaba formada por 4 persoas: Tomás, o primoxénito, a súa nai, Dora, a súa irmá Marina e o seu tío, o cura Don Matías. Coller o corazón dela. Tiven que pegar con cinta aislante porque, claro, que rompeu. A bella, ninguén máis sabía, non se sabe nada. Este non é o primeiro caso que se dá en Galicia de reaparición de ultratumba, aínda que eu non coñezo ningún máis. Ben, moitas gracias por estar aquí, Caetán. Boas noites. Pasou na miña familia, polo tanto é un caso persoal, pero pedísemo moi amablemente, bueno. Esta historia pasou xa hai moitos anos, cando a miña avoa era unha moza, acababa de casar. Ela vivía con meu avó. Que claro, estaba chovendo e tronando, bueno, unha tormenta increíble, nunca vira tal cousa. E bueno, entón estaba volvendo para casa e fundiron as luces, pois electricidade. Eu estaba todo oscuro, non vía nada. Pero dixen, bueno, pois pouteando e tal, malo será que pase algo. De repente, un trono caeu xusto ao lado miña e rapidamente corrín a un cobertizo que vin, pero estaba todo oscuro. Bueno, quedeime ali, encollido, e comecei a notar... Podes facer unha pregunta? Pregunta. Podes explicarme como caí un trono ao lado túa? Esos tronos é simplemente un son. Imagínate, madre mía, que medo pasei. Foi como, ¡ah, ruido! Horrible. Bueno, da igual. Gracias por la observación. Pouco difícil, creo que se chama Reginald, é posible? Non. Non. Carlos. Non. Charles. Sí, non. Jonathan. Unha de 4. E que inglés. Boas noites, Jonathan. Good Boas evening. noites. And how are you? Ben. Moi ben. Para o meu idioma. Ben. Entón, que me ten que contar? Pois, eu viña a contar a historia de hipnotismo.